Ben, o que é certo que estamos ante un tema sensible e tremendamente complexo que hai que tratar con rigor para non cair en trampas. Existe un desleixo do Ministerio da Consellería, por ende, vaya por diante, en materia preventiva. É obvio que o LUNS denunciaba unha mesma na Comisión de Facenda, eses recortes en saúde pública que onde tamén nomeaba aquí na comparecencia da señora conselleira. A pesar disso, o tema é ben complexo, xa que eu si repasei estudios existentes e os estudios non concluen que a vacina da varicela en nenos e nenas pequenos mellore a protección. Eu revisei, de feito, un estudio do Carlos III que indica que o 90% da poboación sufre antes dos 15 anos a enfermidade e o 95% antes de rematar a adolescencia, antes de chegar á idade adulta. E tras análise dos protocolos de vixiancia con notificación que se estableceron en 2007, segundo idade, concluen que non existe evidencia de que a introducción da vacina supoña menos casos graves. O calendario vacinal contempla xa a vacina en nenos e nenas maiores para prevenir que na idade adulta se desenrola a enfermidade, período onde se dan pois, a maior parte das complicacións, sendo pois, a máis frecuente unha delas a pneumonitis. A consecución da introducción do calendario vacinal unificado nesta vacina foi unha loita dos profesionais e das profesionais e custou a verdade pois, moito traballo porque a administración ata agora pois, non opuso nada doado pois, para alcanzar acordos e polo tanto nos temos dúbidas si solicitando isto mesmo que xa pediu, como se dixo aquí, Convergencia e Unión no Congreso e que foi adoptado ademais en Navarra tamén estaremos caindo que caeríamos na trampa das farmacéuticas que necesitan vender os seus produtos coste o que custe. Hai que lembrar que o aumento da incidencia na infancia non é per se un dato grave e hai, polo tanto, que valorarlo coa aportación de outros datos que indiquen pues, as complicacións, por exemplo, ou a idade na que apareceron. Eu, señoría, son firme defensora da saúde pública, entendo que a prevención e a promoción son dereitos da poboación e investimentos a longo prazo para a mellora da calidade de vida e como aforro futuro no propio sistema público da sanidade. Por iso, toda a introdución de novas inmunizacións debe avalarse con evidencia científica. Apoyaremos todas as medidas que avaladas con estudos públicos e rigorosos mellore significativamente a saúde de galegas e galegos. Aclaro, polo tanto, que non podemos defender a introdución de vacinas sin datos, ni podemos defender o negocio das farmacéuticas cando non se demostrou que implique mellora nos datos clínicos, a pesar dos datos de incidencia dos últimos anos que non podemos valorar simplemente con ese dato. Non? Agora ben, e dito isto, quero aclarar, para que non se confunda o noso discurso, que combatimos as políticas sanitarias do goberno, que como xa denunciei, onde van camiño de rematar coa saúde pública, coa prevención e promoción da saúde, coa saúde laboral e coa saúde comunitaria. E precisamente por esas explicacións que pedimos tamén nos recortes de partidas de vacinación, as pedimos o LUNS na comisión, porque se a diminución se debe nese suposto aforro da compra, hai que explicarlo con datos, datos que non nos foron todavía proporcionados aos grupos da Cámara. Denunciamos os recortes, ademais, no programa 413 de promoción da saúde, este ano con un 1,54% menos, e nos últimos 4 anos cun recorte acumulado dun 19,57%. Recortes en saúde laboral, en prevención e tratamento das drogodependencias e ausencias de políticas de educación para a saúde. E, sobre todo, ignorancia dos determinantes sociais da saúde. Neste país pásase fame, frío, desafiuzamentos e pobreza, como vimos nos debates desta mañá, sobre a pobreza energética. E, por suposto, tamén a nivel ministerial, a ausencia total de políticas públicas da variación da calidade, desa variación da calidade que tamén hai que aplicar ao propio revisión deses medicamentos. A ausencia de políticas públicas de investigación co desmantelamento do Hospital Carlos III e do seu propio instituto responsable de importantes estudios clínicos. E, polo tanto, señorías, defendemos a sanidade pública, a prevención e a promoción da saúde e, polo tanto, temos que ser cautelosos e cautelosas de non estar beneficiando a que se nutre dos nosos orzamentos públicos. Reitero, nos apoiaremos todas as melloras que se basen na evidencia científica.